Que tal como están? Benvidos ao Faladoiro. Abrimos semana como remataba a pasada, moi pendentes das investigacións sobre a morte da pequena Asunta Basterra que teria cumprido hoxe 13 anos. Logo de días de rumores e de especulacións na cidade e nos medios de comunicación, o delegado do goberno en Galicia pedía hoxe rigor a hora de falar deste caso. Samuel Juárez apela a paciencia mentre non conclúan as probas periciais que realiza a policía científica. Por aí temos un día máis, e por desgracia, que abrir a nosa tertulia, pero Pero falaremos tamén da chegada de José Ramón Gómez besteiro Esteiro a Secretaría Xeral do PSD da PSOE, cun equipo renovado e cunha muller, Pilar Cancela, como número 2 do partido. Dende o PP din que esperan que a chegada de Besteiro supoña un cambio de rumbo na forma que teñen os socialistas galegos de facer oposición. E esta maña dicía Feijó que espera poder reunirse con él cando Besteiro considere oportuno para analizar a situación de Galicia. Oxe tamén se presentaron os orzamentos xerais do Estado pro ano que ven. Máis da metade do gasto previsto vai ser En pagar as pensións, en pagar as prestacións por desemprego En pagar os intereses da débeda pública Con nos estamos eh, sentados a mesa do Faladoiro A Catedrática de Filosofía de Dereito da Universidade de Santiago Milagros Otero, que tal Milagros? Muy ben Den vida esta nova Gracias. temporada Dos jornalistas, Javier Garnota, ¿qué tal? Bienvenido. Hola. Luis Pérez, director de Correo Televisión. ¿Qué tal, Luis? Muy bien. Que hoy se cambia de día. Está con nosotros el faradoiro luns. Bueno, pues empezamos por el caso de la pequeña asunta Basterra. Los investigadores que analizan este asunto reunieronse hoy con Suiz, que le va o caso, con José Antonio Vázquez Taín, ecofiscal, para contrastar los datos que teñen Como saben, los países de la pequeña permanecen en la prisión de Teixeira acusados por el momento de homicidio. Con Luis tuvimos ocasión de hablar aquí hay unos días de este asunto, que nos tengan a todos conmocionados e sobrecollidos, non? E, e, non, e non digo moito, non? pero me gustaría empezar precisamente por, por Milagros e por, e por Javier. Non? Dicía unha presentación que o delegado do goberno en Galicia pide rigor e, eh, eh, e, pide paciencia. Non? É certo que todos queremos saber, queremos intentar comprender, queremos saber por qué se lle quita a vida a unha nena de 12 anos. Eh, o móvil é a gran incógnita neste asunto, pero non sei se compartides ese chamamento de Samuel Juárez o rigor e a paciencia. Non? Que impresión tedes vos sobre este asunto, sobre o tratamento que se lle está dando nos medios, sobre a investigación, a ver, milagros, a túa sensación. A verdade é que é moi difícil ante un feito destas características que, que a xente este tranquila. É difícil porque era unha familia xa dende os avós, porque eu realmente a quen coñecín máis foi a, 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 os avós, a, a curro e máis a paco, non? Eran persoas pois que estaban eh, na cidade cando Santiago era unha cidade pequena, cando realmente todas as familias de Santiago nos conocíamos. Eu coñezo a Charín, que chamábase Charín, agora é Charo, pero para min é Charín, non? Pois dende que naceu foi unha, foi unha nena que aínda que se dixo que Que, que, for, que fora adoptada, non foi adoptada, foi unha nena moi buscada, unha nena que chegou moi tarde cando os seus pais eran maiores, e unha nena que dende sempre pois, estuvo moi bueno, protesida, mimada, se se quere dicir, moi os seus pais sempre estiveron moi pendentes dela, e despois eu conocina tamén a ela na, na facultade, porque estudou o Dereito, e, e despois, pois, era unha persoa que se vía constantemente no auditorio, ca súa filla, e, e cos seus avós, a nena víase moito por Santiago, pois, co avó, co avó porque penso que tiñan unha relación moi especial a, a nena e máis o avó e claro, cando pasa unha cousa deste tipo pois é lógico que a xente pois teña incluso unha sensación de medo pero non é de medo porque pensen que pode pasar unha causa similar. Eu penso que a sensación de medo de, de ter conta dos nenos e todo eso non debe existir. Eu penso que Santiago, fortunadamente é unha cidade tranquila e sin problemas dese tipo. Eu penso que a, sensación de medo que teño eu é do medo a maldade. O sabeu, as veces é unha cousa curiosa que teño desperto pola noite, desperto e e o mellor pois a sensación que tes ese sobrecólleme a sensación de que poda existir pois maldade dese tipo, non? Eh, Deceo o suiz Vázquez Taín que, que verdadeiramente o móvil non é importante en dereito. Bueno, a un suiz non se lle di que, que, non, que non está certo. Efectivamente, o móvil non é importante no momento en que se falle, no momento en que se pensa, pero cando se falle unha cousa así é moi importante o motivo, porque pode constituir o, o tipo do, do delito, tal cual, o pode constituir o tipo agravado, que en este uh -huh. caso sería de homicidio asesinato, o podería constituir o tipo pois totalmente en este caso, bueno, lexítima defensa non cabería, non? Pero o título to, o tipo totalmente dulcificado, así que eu penso que si sí, o móvil é importante, para a xente é importante porque os seres humanos precisamente porque somos seres racionais precisamos entender. Precisamos entender como é posible que unha que unha situación que parece incluso unha situación de de persoas que o teñen todo pois pode de repente de noite para mañán cambiar de, de un xeito así pero penso que a pesares de todo isto é moi importante efectivamente ter paciencia e ter responsabilidade porque a presunción de inocencia está para algo hasta que non se amose o contrario esas persoas son inocentes parece que todos os indicios mostran que non o son pero ata que non se prove o son E claro, eu a toda esta xente que sal fora, que lles berra, que lles chama asesinos, a toda esta xente lles preguntaría, e se si por casualidade, isto dá a volta como nas novelas de Agatha Christie, como te quedarías? Como te quedarías, non? Entón, pois, efectivamente, eh, non só para que as, as, os corpos da policía do Estado e os corpos investigadores podan facer o seu traballo, senón tamén incluso polo que a propia dignidade persoal de seres humanos, penso que hai que ter moito cuidado, moito cuidado e esperar, agardar. Eh, desgraciadamente, esta, a esta nena ninguén lle pode devolver a vida, eso é certo, e se os seus pais a mataron, penso que xa terán suficiente de por vida con pensar que fixeron unha cousa así. Nos bueno, pues, fala milagros de diferentes eh, cuestións, empezando por ese trato cercano, non? Ca, ca familia. Javier, a túa sensación como xornalista, Se llama... como pai, como cidadán... É como... unha reflexión sí. moi semellante. Eh, aporto ao que ela digo eh, o exemplo de que, efectivamente, contando con que é unha cidade moi segura, eh, eu tivo a oportunidade de estar o Benres co, co pai, eh, coincidimos nunha papelería, eh, bueno, pois pues somos prácticamente veciños e tal, cual, pues, levamos unha relación de hola e adiós, pero vamos, como compañeros, pois, pues, de profesión e tal, sempre faz algún comentario, e eh, o lunes, eh, o sea, se, despois do fin de semana, era o primeiro día que a nosa nena viña sola do colexio, había que tomar a decisión si cortar ou non cortar esa ilusión que tiña de vir, por suposto, bueno, non fixemos, non? Pero eh, realmente era un momento pois, pues, eh, delicado, porque eu creo que o principal de todo isto é que eh, con moi poquinha distancia no tempo, quizáis eh, vimos eh, en Compostela, unha cidade pequena, o, o terror absoluto, no sentido de ese pánico que nos entrou co accidente, ¿no? de ver o, o horror en mayúsculas nun accidente moi grande, con, bueno, e tamén agora parece que somos capaces de vislumbrar o que é o mal absoluto, ¿no? tal e como nos novelan desde eh, a información que, que trascende do caso, non? porque iso, a presunción de, de inocencia hai que mantela e efectivamente eh, podemos levarnos despois ao final unha sorpresa estar todos en este momento facendo acusacións ou facendo na cabeza unha composición de lugar da que non temos, eu creo, que elementos suficientes ao mellor. ¿no? pero bueno, de momento é momento de consternación, creo que é o principal. Aí é onde creo que agora, eh, tanto a investigación, o suiz, porque os datos salen dai, non nos esquezamos, é dicir, os medios non nos inventan, e eh, os propios medios, pois agora, teñen que, que dar un pouco tamén de tranquilidade á sociedade. Non? Pareceme sensata a petición que facía o, o, delegado do goberno. A ti tamén, Luís, parece che eh, adecuada esa petición que facía Samuel Juárez? Sí, eu creo que ademais desde algúns, desde algúns medios a estamos facendo, casi desde o principio, concretamente desde os, desta casa, dos medios desta casa, porque de momento o que hai é unha investigación, e hai unhas persoas sobre as que hai unhos indicios, ¿no? pero como acabamos de escoitar e, Eh, pois eh, hai casos, eh, sabemos de casos que ocurrió despois ao contrario, que quedaron eh, libres e sin ter nada que ver, e o que decía milagros, é que é, é difícil comprender a actitude eh, desta xente que vai a, a manifestarse ou a, a increpalos eh, eh, ali, pois nun momento en que saben que van a pasar por determinado sitio. Estábamos vendo aí momentos así imaxes, non? De, de, esa concentración de xente agardando durante o registro, sí. non? son tres horas agardando ata a ver a saída dos pais, non? Do... Si, sí, eso a min é complicado de entender eh? que ademais eh, a min me repugna eu, que eu non sei se estou na zona e me coincide pero mm, eu probablemente me daría a volta a mellor como xornalista, non? que teria que, que estar ali pero como cidadán non me interesa nada asistir a a, a xoizamentos públicos como se facían na edad media forcamentos ou estas cosas, non me interesa nada eh? como, como cidadán E, entonces eu creo que esa é unha parte, digamos, negativa desta historia que ademais eh bueno, pois Santiago que tuvo un comportamento exemplar eh, co tema do accidente de tren e mm, debería é unha minoría, sei que é unha minoría que vai a estes lugares, porque o que hai na cidade, eu creo que un, ainda estamos sumidos nun estado de xoco ou de perplexidade colectiva, eu creo que estamos bastante pola razóns tamén que decían antes de que era unha familia moi coñecida. Isto se ocurre, tamén o comentamos creo que o último día aquí, eu creo que se chega a ocurrir en Madrid, en Barcelona, nun barrio ou calquera, pois non houbese tido nin a cuarta parte da repercusión eh, social na zona e, e moito menos mediática de, de, de todo España e, e de fora de España, que hasta o goberno chino parece que está eh, preocupado, está preocupado polas noticias que, que chegan. ¿no? Entón, Eu creo que hai que deixar agora, e ademais eu creo que a investigación, non? que hai que deixar que, que nos den, man, que, que terminen a investigación, porque ademais eu creo que van bastante rápido. Parece que avanza, teño, sí. Tenho a sensación de que, de que están facendo un bon traballo. Hai cousas que, que leva o seu tempo, porque os análisis e estas cuestións requírese un tempo. E é que ademais a veces pensas, é que probablemente neste momento en España haxa un, non sei, dúcias de casos por resolver, se non similares, moi parecidos. E os laboratorios e todas as eh, medios que ten científicos a, a Guardia Civil e a Policía tamén están traballando noutros casos. Non só, parece que só hai este caso en toda España, e hai moitos máis, por desgracia. Non? Entón, eu creo que hai que esperar E, bueno, decía o do móvil, claro, sí, é, é, o móvil é importante, pero eu creo que aí o xuiz tengo que primeiro o que ten un pouco necesidade de saber exactamente quen foi, non? E sí, quizás esa é es, a prioridade. No, sei eu que a cousa non ten que ver coa. Non, non, pero aí aí é que é a diferencia, aí, a diferencia entre o que pode pensar a xente e o que opina o, o xuiz e as instancias judiciais, non? Para eles o principal é esclarecer os feitos. Eh, sin valorar sin valorar se son vos ou son son máis, e logo xulgar, e logo despois se a impoñer a pena o que sexe, non? E, sen embargo, para a opinión pública é xusto o revés. A opinión pública realmente non, co non coñece de, de leis e tal, posiblemente pasa, por exemplo, se, os, a, se lembrades o caso Bretón, pois para, para opinión pública realmente o, a pena que, que ten este, este señor o final que son 25 anos normalmente lles parece moi pouca pena porque o caso de Marta de Castillo Marta é outro exemplo del Castillo máis aínda non claro, parece que aínda nin siquiera apareceu o corpo, non? Pero, pero, claro, a antes sí que apenas los procedimientos judiciales no le importan tanto, que importa, pero ¿cómo es posible? No? E si los si fichades empezaron a surgir una serie de cosas absolutamente contradictorias. Otro día estaba escuchando no sé qué cosa de televisión o un programa, no sé qué cosa era. que, que decía, bueno, esta falaba da, da nai, non? Rosario, Ortega, Char, Ortega, non sei, eh, Porto, non sei que, eh, ta, porque era unha muller, sempre sorrento, non sei que, non sei quanto, ainda que a, su, a maioría da xente que a coñecía decía que non te... te decía, pero se si está contradicíndose no mismo momento, xa, as, as, as informacións son contradictorias, entón, hai que ter moita precaución, porque realmente están salindo a, a opinión pública unha serie de informacións que son absolutamente contradictorias. Por exemplo, falando do móvil económico. Hai quen di que o móvil era económico, porque que, que o, o, o avó testado a favor da neta e non da filla. O que pode facer, no? na legislación galega actual pode facelo, porque hai moita maior liberdade para testar, antes non era así. Agora xa se di que non é certo, que Bueno, pois non digas... Pero nin que é certo. un día un día Claro, pero, pero non digas que é certo nin que non é certo. Non digas ninguna das dúas cousas. Aguarda un pouquiño E sobre todo, por qué? Porque se pode entorpecer a investigación. E iso para min é o peor, non? xente pode decir o que queira na súa casa, pode pensar o que queira, cada quen é libre de pensar. Pero todas as veces está. Este afán informativo que eu comprendo que a xente ten afán de, de saber e os medios de comunicación pois ten afán de mostrar, porque é o seu traballo. Pero hai que modularlo moi ben, hai que buscar, como eu sempre digo, o punto medio da virtude aristotélica. Sempre, na vida. Javier, como xornalista, supoño bueno, que tamén é de acordo, todo, non? Si, absolutamente. He visto, visto acordo, dos últimos pero días, non? Porque... É que, eh, de todas formas, nos leva a unha reflexión un poquinho máis global, Moito desto tamén se debe a que hai unha deriva informativa cara á información de catástrofe, non? Por dílo así, a información eh así morbosa que que leva a encher horas e horas de programación. Claro, se tido un caso do que xotés eh, que che pilla fora de de Madrid, vamos a dicilo claramente, o se fora do teu centro de eh, referencia informativa, onde te os medios, onde tes eh, maior eh, eh, costume de traballar, máis fontes, etc. etc te desplazas a provincias, e por encima tens que xogar solo ca información que che dan pois, eh, da filtración judiciais, eh, da policía, dos veciños e tal, tens que encher 4 ou 5 horas, pois efectivamente tens que tirar eh, a veces máis alá da realidade, tens que tirar incluso pois, da, da rumoroloxía para encher. Está xerando demais e, en, un, y, bueno, un pos, unha, os, unha alarma social, por exemplo, entre os nenos hai nenos que agora teñen medo de salir a rúa solos. O sei, outro día estaba na, na casa que unha nanai un, un que lle estaba abrando un fillo, no? E, e, o fillo lle dixo, eu quedeme fascinada, non? Lle dixo, vas, mamá, vas a matarme. Claro, entón, pois, de repente, todos os que estábamos ali uh -huh. escoitando eso, quedamos así como dicindo, a ver que lle contesta, non? eh, uh -huh. bueno, a aí salimos moi ben do, do apuro, dicendo, ti, por dede, non sei que tal, vou, vou dar unha lavazada, non? Pero o neno preguntou vas vas a matarme. Claro, é que claro, é que é un bombardeo de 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 cousas que eu penso que debería que parar un poquiño. Eh, pois pues é, é o tema Aquí o que falais dos medios habría que distinguir, por iso eu mm. creo que os espectadores tamén o aprecian mm. determinados programas que son amarillistas, amarillistas de cotilleo <laughs> donde líderes de audiencia tamén, en claro é que hai hai unha pugna pola audiencia e eu non o xustifico, pero bueno, Vamos, sabemos que as cadeas privadas. O, sí, o que pasa é que eu creo que en España eso non está non se diferencia, así como noutros países, sabemos cales son os medios sensacionalistas que nos países claro. máis avanzados, Alemania, e Inglaterra, uh -huh. hai grandes medios, periódicos sensacionalistas, pero uh -huh. todo o mundo sabe o que o que compra e o que lee. E uh -huh. aquí non, aquí se presentan como se si fose algo serio, me dicía que outro día Baristo Noveira que sempre teñen un experto que sabe todo, non? Entón, entonces, bueno, esas cousas. E aquí se presenta uh -huh. un pouco, se está engañando, se está un pouco engañando a audiencia, pois presentando pois, eh, o que non é. Sí. Entonces eu creo que iso é eh, o que en España, en España oficialmente, oficialmente e oficiosamente, non hai, me, non hai prensa amarilla, nin medios amarillos, pero vemos que na realidad sí e a veces os outros medios tamén é moi difícil sustraerte claro, deso, de porque si non claro. non podes competir e entonces a veces uh -huh. está rozando, é moi difícil. Un un dos exemplos, eu sei que houve en casi todos os medios eh serios, de chamémoslle así, un debate sobre se si se debía dar a cara o rostro da, da Nena uh -huh. ou non. Uh -huh. Entóns, estou seguro que houve en todos. Algúns optaron por dalo e outros non. O millor o mellor fixar un vento, non, non sei, eu prefiero que non se dé, pero bueno, porque creo que non aporta, que non aporta informativamente, non aporta nada pero claro, nestos outros medios non, aí pois vale todo, vale todo, pois solo porque o obxectivo, a finalidade principal é conseguir a audiencia e ese tipo de audiencia que hai determinadas horas, pois vai buscando eso e se non o das ti vas a, ir a a a a cadena de enfrente onde che van a ofrecer máis okay. máis morbo, non? Creo que, que estadeus. Entonces eso é un dos graves problemas e a veces a xente non non distingue, non, entre uns e outros e eso a veces é unha das razóns polas que a profesión Según se mide, a veces, a nuestra profesión de periodista está bien eh, considerada, pero hay otras enquisas que no, que no nos tienen bien considerados. Claro. Sí, yo creo que por esa. Mmm, que, que es difícil distinguir entre unos y e otros. ¿no? Sí, Javier, no sé si queréis sí. apuntar algo también. No, hay otra cosa que en paralelo se, se está haciendo un suizo sobre a adopción. ¿no? que que entrou aí no medio tamén, un poquinho así a ver se Eu si... creo que eso non ten, Pero, que ver. nada que ver ver con, ter co sí, sí. tema e sin embargo, bueno, pois pues, eu eh, te tamén chamaría un poquinho a a Ay, a a, medios a a prudencia, non? Eh, a obviar determinados datos como en outro tipo de delitos, non? xa gracias a Dios vamos tamén obviando as procedencias, non? Que a veces eh levaban tamén a a determinados xeitos de nazismo, ah, etc. Para min ¿no? é incluso incluso diferente esa situación, sí. porque eu penso que que unha familia, sí. unha unha parella que decide adoptar sí. a un fillo apta dentro do meu punto de vista, en realidade, o, o pode Eh, mm. o, o, o pode querer incluso máis que, que unha familia natural Porque claro, unha familia pode ter un fillo Pois porque o ten pero, un, pero unha parella que decide e con todos os traballos e as dificultades que ir a adoptar un fillo e ir hasta a China a buscalo pois, eh, outro día estaba con unha, unha nena adoptada que non sabía que era adoptada foi no, no México e, ela, pois teñen a obriga de cando teñen uns oito ou nove anos os pais teñen a obrigación de decilo. e no momento en que podan entenderlo ten a obrigación de decilo. entón coincidió que na casa onde eu estaba son amigos meus pois foi un momento en que yo dixeron E a nena chamou a mí e dixome, ti sabías que eu son adoptada? Entón eu lle dixen, e que ser adoptada? E dixo ela, pois que non nacín da, da barriga da miña nai. E dixen eu, eu, ah, non naciste da barriga da tua nai, naciste do seu corazón, entón. E dixo a nena, ti pensas, estou certa? xa se, se arreglou o asunto, é que eu penso de verdade, naceu do corazón da súa mãe porque foi a buscala, que máis cariño pode haber que cando non é o teu fillo, que polo tanto, digámoslo así, non tes que obrigatoriamente facerte cargo dela, a mellor aunque non o buscases, cando vas, de, de... penso que iso non ten nada que ver ca adopción, todo o claro. contrario. Bueno, pois se vos parece, aínda que poderíamos seguir falando deste asunto, hai máis, hai máis temas dos que temos que, que falar aquí no, na tertulia. Así que imos facer unha pequena pausa para a publicidade, e cambiamos xa de argumento, imos falar dos cambios que se van producir no PSDG PSOE que a chegada de José Ramón Gómez Besteiro á Secretaría Xeral do Partido. Pequeno descanso, volvemos de contado.